O Lugo menos monumental centra a oferta de percorrido turístico dun guía local. Trátase dunha iniciativa lonxe da visita clásica que transcorre por recunchos da cidade pouco coñecidos. É unha cita habitual nas fins de semana. Desde aquí parten os percorridos por Lugo que ofrece este guía turístico. Son rutas alternativas nas que non só se visitan os monumentos máis significativos da cidade. Saímonos un pouco das temáticas habituais e tocamos, pois, por exemplo, arte urbana, que non se tocou en Lugo antes, paseos de arte urbana, paseos a estudos de artistas, non? Para coñecer as súas obras e interaccionar con eles, despois con ambientólogos, como xente do mundo da interpretación, con fotógrafos profesionais, é dicir, son paseos viaxeiros, pero non o turismo clásico. Baixo no medio, o Lugo menos coñecido desta volta afrontan o mundo dos sentidos. Así como nos outros paseos interaccionamos moito, falamos un montón, neste caso vamos intentar facer unha introspectiva, viaxar cada un consigo mesmo. Non coñecía nin o Carreiro das Hortas, nin coñecía toda esa zona pois que estaba como un pouco apartada, non? Yo soy del Reino Unido, estoy aquí desde hace 2 años y me encanta ir a los paseos de Guido porque es una manera de conocer a la ciudad, pero también a los alrededores. Visitas alternativas que permiten coñecer un Lugo distinto. Rematamos e facémolo